vámonos meter na lareira, que si estamos quentiños. Sí, é que nos compra. Nun día como o de hoxe, parece que non, pero agradecese, non? Meterse aí. As vacas daban moi boa calefacción daquela nas casas. Sí. As casas de toda a vida. As vacas eran das casas pobres, sobre todo para traballar. Sí. Nas casas dos ricos había bois, non había vacas. Ai, amigo. Gustaríame contar, porque ainda olín hai pouco, unha historia que aparece no libro de Camiño Noia, de contos tradicionais, que fala dun rico. Sí. Entón, a historia di que había un pobre de pedir sentado diante dunha porta, estaba pedindo, o pobre era o que había sempre na aldea, o mismo, conocíano todos. E pasou un rico, amodiño, por diante dele, levaba dous bois, come, non teñen nada que envidiarlle a estas vacas, dous bois grandes, gordos, lustrosos, dous bois bos, de casa rica. E o pobre quedouse mirando cara a él como para que lle dera algo. E o rico dixo, esta é unha boa oportunidade. Os ricos parece que teñen Gústalles aproveitarse así cando hai un pobre, din, hai que lucirse. Hai que lucirse, efectivamente. E dixo, que che gustaría que che dera algo agora? Dixo, pobre home, claro. Que che gustaría ter estes dous bois que teño eu aquí que foran teus? Dixo, pois sí. Pois ves esas dúas bostas que acaba de cajar cada boi? Si as comes, douchos pa ti. E dixo o pobre, pois veña. E sentouse ao lado da primeira bosta e non lle estarrecía nada, Empezou a modo, pero cun ritmo, a modo, pero cun ritmo. Tas, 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 tas. E o rico, claro, o que viu que perdía os bois, dixo, carallo. Empezoulle a correr unha suda por aquí, e o pobre xa acabara a primeira bosta e ibas a poñer ca segunda, pero mirou pa ele e viulle a suda e dixolle, estamos a tempo aínda se estás arrepentido, Dixo, home, que eu non pensei que foras comer a bosta, non pasa nada. Non che quero os bois se comes ti a outra. Pensou no pero pouco. Abaixouse ali diante do pobre e empezou a comer a bosta a pior ritmo que o pobre, a pior ritmo, pero foi, e cando se dou conta xa non quedaba nada. E dixo o pobre, moi ben, os bois son teus, eu non chos quero, pero vouche dicir unha cousa, así é todo, hai que ver canta merda se come para non ganar nada ningún. E sobre o xénero da caza hai grandes contos populares que particularmente hai un que eu recibino da miña propia casa, onde por parte de meu avó, de Manuel San Martín Méndez, eran moi cazadores alá pola zona de Bermés. E hai un caso de seu irmão José que non vou contar. Non vou contar, porque é moi bonito, é moi bonito. No, pero é como a tarxeta, non hai que deixalo tamén escondido. Pero si vou contar este outro, porque cadrou, agora xa é casi imposible que un cazador saia pola mañá ao monte e volva con 3 perdices para a casa. E este saleu de caza e volveu con 3 perdices xa pola media mañá. E levaba esas 3 do mesmo lado do cinto, para que cando entrou na aldea, ao darlle ca perna, parecía que viñan ainda voando. E facían bonito, claro. Entón chegou á casa e dixo á muller, mira, non sei que xa parecer, pero matei 3, nós somos 2. Que che parece se convidamos ao cura que non nos quiso cobrar nada polo casamento? E xa muller, pareceme ben, pois mira, se as vas arreglando ti, eu vou avisalo. E entón a muller quedou nas arreglando, e claro, deplumounas, e abreunas, e limpounas, e fixolle o rustrido nunha cazola de barro. Entón, puxo uns tomatiños secos que os tiñan ali e despois botoulle, ainda era por este tempo, ainda tiñan algún pemento, tiñan uns pementos de arzúa verdes, así longos, cortounos en tiras, e pementos morros así en rodas. E despois botoulle cebola e media cebola por perdiz, e botoulle 3 dentes de allo, un pouco azafrán, é unha receta, vale para o polo de granxa tamén, quero dicir, non fai falta botar só ao monte. E entón, cando tiña o rustidiño ben feito,
puxo as 3 perdices. E claro, a medida que se iban arreglando, daban moi borrecendo. E pasaba unha veciña da porta por fora da casa, e como ao can viñeron os ventos, non? E dixo, ai muller, e logo que estás preparando aí que tan ben ule. E dixo ela, nada, estou cocendo un pouco caldo para os porcos. E dixolle, pois mira, se para os porcos quero probar. E entrou, pero claro, xa veu ali a tarteira tapada, e descubreu así un pouco, e dixo, ai muller, e non me daría a prova. Dixo, non, porque mira, son contadas. Unha é para min, outra para o meu home, e outra é para o cura, que o foi avisar. Dixo, pero mira, así é todo, debíalas probar, porque esta ten aquí unha mancha no peito, non sei a que sepa mal. E a outra entroulle a cobiza, claro, de decir, e se lle damos ao cura esta, ai, non lle gusta. Entón dixo, bueno, pois probámoslle un bocado. Pero claro, un bocado dunha perdiz é un zanco cada unha. E unha vez que abriche a villa, amigo. E despois a peituja, e as espaldas aquí, e despois zujaronlle o pescozo. Dixo, ai, que boa estaba. Pero mira, esta outra, non sei se levaría unha mazadura aquí onde a un zanco, Non sei eu que che estea moi boa para comer. Dixo, a ti parece, cho? O meu probaría. E claro, era máis ou menos pola hora do xantar, entón tiñan fame. E veña un zanco, outro zanca, a peituja, as alas, quedaba unha. E dixe a outra, non che meten moi boa catadura xa que queda, Ademais, dixoche unha cousa, a Isola non pinta nada. As outras foron probadas e lá a querer tamén. Dixo, bueno, por los, a ti che parece? E veña, empezaron tamén polos zancos, a peituja. Quedou rustrido. E claro, cando se acabou de comer, acabouse a conversación. A outra marchou pola porta e non chegou o home naquel momento. E a muller botase a chorar e di, ai, muller, pero que é o que che pasa? Dixo, que má pasara. Casa de ferreiro, coitelo de pau. Dixo, é porque dice eso? Home, non hai un coitelo que corte. Dixo, bueno, se é por eso, tráenos pa aquí que os vou afiar. E colleu así unha mañuzada de coitelos e foi pa a forxa e puxose a afiar neles. E nesto xa veu vir o cura polo camiño. E o cura entrou pola porta, doulle o recendo e dixo, ai, moi bons días nesta casa. Dixo, bons días de nada. Dixo, ai, muller, é logo que pasa. Dixo, usted ven convidado para comer unhas perdices, non? Dixo, sí. Mirei para a tarteira. Quitoulle o texto. Véase aí. Dixo, non. Pois o meu home toleou. Meteuselle na cabeza que lle quere guisar as orellas a usted. E mandoume facelo rustrido. E díxeme, vou alá, vou non gañar. Dixo, lle cai 3 perdices para as comer? E o cura dixo, pero esa muller non ha ser certo, que a min pareceume un home moi cabal cando falou con mi hai unha mija. Dixo, mire, aí ben. E non viña cos coitelos recién afiados. Así con eles, claro, recién da moa, pasados pola auga, un día de sol, viñan brillando co fío, escape, e o cura amigo entroulle unha aprehensión, levantouse a al que levaba, saltou pola ventana da cociña, e botouse a correr, e entrou o home que non vira sair, e topou a muller chorando, e dixo, pero muller, por que choras, xa están afiados os coitelos? Dixo, non é nada, veu o cura, e ti pensas, destapou e marchou coas 3 perdices, alá o vai. Pero o home non era conforme. E dixo, ai, pero que nos deixe unha. E botouse a correr atrás del, pero non pousou os coitelos. E iba atrás do cura así. E iba dicindo,
señor cura, déixenos siquiera unha. E o cura miraba para atrás e decía, ni una ni dos, que mis orejas non son para vos. Contoume Paulo Lema, un amigo meu que é de Lugo, da zona de Lugo, vou dicir exactamente de Lugo porque non é, por Bérrame. Un ritual que eu nunca oíra falar del, que é para curar a ictericia, ou a tiriza, como lle dicía seu avó. A tiricia. Entonces, había que se levantar pola mañán, antes de que saíra o sol, e ir mixar arriba dun couceiro. Un couceiro é o pau da berza. Entonces, ibas ali, e mixabas, e mentre mixabas, tiñas que dicir: veño hasta aquí, meu triste couceiro, antes de que saia o sol, para que me volva la salud, para que me volva o color. E así, ou a curabas ou a previñas. Sí, sí. Está ben. Pas cadeiras non hai nada especial de Eso é outro santo abojoso, non Sí, é o pero é na Saxo. roda do muiño. Aí hai que darlle voltas igual, non? Sí, sí. Poñerse en riba a bailar. Esa era boa. A ver, Celso logo, non? Cando meu pai era novo, meu pai podía estar agora en Buenos Aires. Ele estaba esperando por unha carta dunha familiar que o reclamara. Pero a noite de San Xoán era tamén unha noite para saber o futuro. E un dos modos de saber o futuro era deixar nunha cunca un ovo escachado. Así, sin bater ni nada, era escacharlle o ovo e deixalo ao resío da noite. A mañá, abría a ventá, metías a cunca para dentro e interpretabas. Porque a clara non, pero a xema movérase e facía unha figura. Había veces que a xente identificaba unha caixa, un rectángulo, decían vou morrer. E a maior parte das veces identificaban un barco. E iso era sinal de emigración. E a meu pai saiu un barco, pero a carta nunca chegou e non mirou. Foi así que se vai facer, non? E aí quedou o conto. E aí quedou o conto. E aí quedou o conto. Pero era moi curioso, porque meu avó iba alá pola zona do Carrio, había un seixo branco, unha pedra de cuarzo, pero moi grande, e estaba como pousada na terra. E o gusto dos mozos era, a noite de San Xoán, ir lavar a cara antes que saíra o sol na auga de 7 fontes, sin secala dunha fonte para outra, porque se cheabas coa cara seca dunha fonte a outra, xa o vento do que che podía facer xa o perdías. Entón, iban correndo e ao final de todo, subíanse ao seixo branco para ver sair o sol, porque decían que na mañá de San Xoán o sol veilaba, e víano veilar. E fixeron así toda a súa mocedade. Pero o último ano que o fixeron, cando chegaron ao seixo branco, toparno deitado. E debaixo do seixo había o burato, e debaixo do burato que ocupaba había outro buratiño cuadrado, onde estuvera unha caixa. Pero non había caixa ningunha. Señal, decía meu avó, que ali apareceu un tesouro e levárono. E toda a vida nós, mirando bailar o sol de riba desta pena, e nunca se nos ocorreu darlle a volta. E había unha historia moi bonita tamén, que esta conta na dos peregrinos, que vindo un peregrino, noite moi especial a de San Xoán, porque non vía máis que alumeiradas en todos os sitios por onde podía pasar, como colleron un coto alto, e todas as aldeas e lugares que se moven de arredor, había en cada sitio súa alumeirada. E entón eso debía ser algo moi interesante de ver, moi sorprendente, na noite completa que non había luz eléctrica. Entón este home chegou a unha aldea donde non sabía ninguén ler nin escribir. Subeu un coto, veu unha peneda grande e volveu baixar para a aldea para pedir axuda. E dirán ustedes, e como subeu para o coto, veu unha peneda grande e baixou para pedir axuda? Eso non ten sentido, claro. Pero a peneda grande tiña así de arredor, como nun cinto, gravadas unhas letras que facían, compoñían unha frase. E el, o peregrino, sabía ler. Entón leu e poñía: quen a volta me dará unha grande riqueza atopará. Pero ele non era quen. Entón foi por eso que baixou á aldea e díxolles: ustedes saben
o que teñen aí no monte? E díxolle un vello, toxos. Dixo, non, unha peneda grande que ten un escrito, e o escrito ponlles isto, fagan o favor, axúdenme, e esta riqueza que teña a pena debaixo repartímola para todos. Entón subiron todos os da aldea coas vacas, coas xugadas de bois, levaron os adibales, ataron ya a pena os adibales todos así á volta e puxeron as vacas e os bois na xugada a tirar. Fixeron a cama a pena, que era escavarlle por un lado na máis. E as vacas e os bois tirando. Botaron 2 días con 2 noites, hasta que a pena que tan grande era, dou a volta por fin. E debaixo dela non había nada. Pero había tamén outra cinta escrita. E a cinta escrita poñía: ai, gracias a Dios, é louvado que xa estou do outro lado. Hasta as pedras tiñan ansia de se mover do sitio. Entre cazadores, o que pasa habitualmente é que se tende a exageración. Caspatín é un home moi calado cando escoita a un de fora. E un día no polo estaba eu ali presente e veu un home que eu non o coñecía da pandilla deles e empezou a falar dun can. Caspatín é criador de cas tamén. E o outro jabábase moito dun can que tiña que decía: eu, este can que teño, non me fai falta levar escopeta para o monte. Eu vou con el, indo outro día, meteuse nun toco por entre os toxos e veume cun coello na boca. E eu mirei para Caspatín e vin que andaba co dedo así na beira da cunca de viño, dando voltas, e ese é moi bo sinal, é sinal de pensamento e cavilación. E dixo: eso non é nada. Esa frase, eso non é nada, sirve para que todo o mundo atenda ao momento. E dixo Caspatín: criei eu unha cadeliña que aos 14 días abreu os ollos, mirou para min e díxome: que? Cando me levas ao monte? E dixenlle eu: espera un pouco. E aos 2 meses abrinlle a porta e ela marchou e dixen: e volverá, non o sei. Pero volveu ao cabo dunha hora, cun coello na boca e outro ao lombo. Eu recordo, na casa de meu tío en Sello, recordo estar a corte pegada á cociña, e ali a porta de fora e a porta da corte e a porta da cociña que daba para a corte era de 2 follas, e a de arriba casi sempre estaba aberta, tanto para se asomar a xente e falar cos que pasaban, como para que as vacas puderan mirar o mundo para fora, non estar diario dentro. E hai un conto que non é conto, que é unha historia de vida recollida no libro de Maruxa Barrio Enrique Arguindei, que teño feito referencia a él moitas veces. E é un conto sumamente conmovedor e triste, porque é en primeira persona, que sempre os contos empezan, era fulano de tal, pasou, pero sempre en terceira persoa, pero este en primeira. E era un mozo que o chamaran pa a mili, pero chamaran pa a mili en tempo de guerra. Entón ele estaba facendo a maleta no cuarto. A maleta, que era unha maleta daquelas que había ou de cartón ou que lle ibas pedir ao carpinteiro que xa fixeira, de madeira. Estaba metendo unhos zapatos e unha muda, non tiña outra cousa que levar, pero metío con parsimonia. Levaba o seu tempo, non? Como pasa a facer a idea? Porque como era tempo de guerra, tampouco as tiña todas consigo. Subeu o pai ao cuarto e dixo: ai meu fillo, que te nos bar da casa, e igual non te volvemos ver. E meu pai, decía el, choraba, e eu, serio. E subeu miña irmá e decíame: ai meu irmão, que te vas e igual non volves, que igual me caso eu e nin pa a boda me ves. E miña irmá choraba, e eu, serio. E subeu miña nai e dixo: co traballo que me dou criarte, que non había pa che dar, e agora vástenos da casa e igual non volves. E miña nai choraba. E eu, serio. Pechei a maleta, baixei as escaleiras e xa non entrei na cociña, pasei polo corredor para salir pola porta, pero mirei para dentro.
E na porta da corte, que dá para a cociña, dixo, asexaba para fora o becerro da nosa vaca amarela. E miroume e díxome, E eu entendín ben o que me decía. Decíame, adeus, farruco. Dixo, e aí non dei aguantado e boteime a chorar. Qué bonito. É moi bonita esa Qué historia. bonita historia.